compañeros de corporación, compañeros de outras localidades, secretario xeral dos socialistas galegos. Estamos aquí para presenciar o resumo feito durante estes 4 anos, nos que a tranquilidade e un equipo con gañas e ilusión posibilitou que dedicase todo o seu tempo a traballar, en plasmar ideas en papéis e dos papéis a realidade. Queda moito que contar, son moitas as obras que nen sequera se ven. Non estou aquí para facer un relatorio, pero sí quero diciros que este é un equipo sólido, no que se pode confiar, cercano a xente, próximo á cidadanía. Por iso animo a aqueles que aínda non nos coñecen, a que se acerquen, a que falen connosco, a que nos transmitan as súas preocupacións ou problemas, porque estarán, fale con quen fale, diante dun grupo de xente normal, solvente, seria e que traballa por e para a súa vida. Todo isto nos vai permitir trasladarvos que se traballou en moitos ámbitos, que se traballou con esmero, con miras de futuro, sabendo cales eran as prioridades, dotación de servicios nas nosas rúas. Por riba doutras moitas consideracións. Puxéronse esforzos, medios e persoal. Aceptamos un compromiso de traballar polo conxunto da cidadanía, por mellorar as condicións de vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. Isto, que se plasmará no seguinte vídeo que haberá ao final da intervención, e que todos percibides é o noso aval de futuro. Esta trayectoria de traballo e realizacións é o que podemos comprometer para os próximos 4 anos. É a nosa mellor carta de presentación ali donde vayamos. Pero como todo equipo, para que un conxunto de xente funcione, require dun líder, dunha persoa que coordine, que imprima carácter e tome as decisións importantes. O actual alcalde e noso candidato para a próxima legislatura que nos representa alá donde vai. Temos hoxe un alcalde que coñece o noso pobo, as súas xentes, que sabe cales son as prioridades da Guarda. Este é un equipo que se congratula de poder traballar con José Manuel. E temos tamén con nós o alcalde pedáneo, a Rafael Álvarez Martínez. Rafa, para todo aquel que o coñece. Unha persoa moi vinculada e involucrada no mundo social, unha persoa que transmite confianza no futuro e que traballa, a pesar das dificultades, sempre con ánimo. No 2007 cambiouse o rumbo. O noso pobo xa non pode dar marcha atrás. Non estamos para experimentos, nin para estar baixo a dirección de persoas que nestes 4 años nin se coñeceu traballo nin aportaron nada. Cambiamos o rumbo, traballamos nunha soa dirección, imos cara adiante. E quixera finalmente presentaros ao secretario xeral dos socialistas galegos, unha persoa moi cercana ao municipalismo, de xeito que foi alcalde do Carballiño durante 10 anos, deputado, conselleiro de Medio Ambiente e hoxe secretario xeral dos socialistas galegos. Pero tamén é unha persoa que ten visitado en numerosas ocasións a Guarda, unha persoa amiga, así o sentimos pola cercanía de súa persoa cara a nosa vila, cara ás nosas necesidades, porque foi quen de percibir que as cuestións que lle plantexábamos eran de primeira necesidade, de primeiro orden, e solucionala por medio de obras que son hoxe unha realidade. Con todos nós, Pachi Vázquez. Monse, moitísimas gracias por as túas verbas. Moitísimas gracias a todos os veciños e veciños da Guarda que nos acompañan en un acto que para os socialistas, para os compañeiros da Guardia e para todos
os que vivimos en Galicia, é un acto tremendamente emotivo. Os que nos gusta a política, os que vivimos a política con pasión, con ilusión, como un elemento para facer os cambios que requere a nosa sociedade, cada vez que chegan unhas eleccións, nos poñemos, dicía co alcalde antes, nerviosos. Nos poñemos como que vai a xogar un partido de fútbol cando lle gusta o fútbol, ou como que vai tomar unha decisión, como que fai unhas oposicións, como que vai a un examen. Pero cando vas a un examen e estudiaches durante todo o curso, asumes ese examen con moita tranquilidade. E hoxe, como secretario xeral dos socialistas galegos, cando veño á Guarda, veño coa sensación doble, orgullo e satisfacción. Orgullo de ver como un home, un equipo, durante estes 4 anos, cumpliu cos seus veciños. Un home que sin estridencias, sin problemas, sin follós, foi quen de ir resolvendo todos e cada un dos problemas que iban salindo ao camiño. Un equipo cohesionado, disciplinado, homoxéneo, donde o principal objetivo non eran os problemas dos equipos, sino os problemas dos homes e as mulleres que vivían aquí. Se traballou arreo, se traballou en todas as áreas, na nova casa do Concello, se traballou na estrada do Castro, nas infraestructuras hidráulicas que tanto lle invertimos e con tanta necesidade plantexamos, esa inversión tan importante do Ministerio na senda do litoral. Sobre todo se foi creando toda unha infraestructura para que este Concello, para que os homes e mulleres poderan ter sectores estratégicos para poder competir e vivir con calidad. A labor municipal, a política dos concellos é a política da proximidade, é a política das pequenas cousas, pero é a política das cousas que nos pasan todos os días. Alguén está empeñado en convertir estas eleccións municipales en outra cousa. Falar de España, falar de Galicia, non. O único que vamos a decidir, amigas e amigos, é quen goberna este Concello o lunes 23 de maio. Quen vai estar os próximos 4 anos para escoitarnos, para atendernos, para resolver os nosos problemas. E son 4 anos nos que van a ser distintos. Cambiaron os tempos. Non van a ser 4 anos donde sigamos invertindo en grandes infraestructuras. A maioría estén desfeitas. Van a ser 4 anos que en este Concello, en toda Galicia e en toda España, os socialistas vamos a traballar para unha cousa distinta. Vamos a traballar para mellorar a calidade de vida das mulleres e dos homes que viven no noso Concello. Mellorar a calidade de vida, de que falamos? Falamos dos problemas principales que temos encima da mesa hoxe. E o principal problema que teñen a xente hoxe encima da mesa é o empleo, é o seu traballo, é buscar un xeito de poder vivir con dignidade, traballando e poñendo en marcha todo o que son as estruturas de xestión. E vamos a falar de outra cousa que para nós é fundamental. Vamos a falar de políticas sociales. Alcalde, membros da corporación, compañeiras e compañeiros, o que nos fai falta nos próximos 4 anos é investir en coñecemento, en calidade de vida e en servicios. Esta mañá compartíamos coa ex-ministra Carmen Calvo unhas xornadas en Ourense e dicíamos que 2 elementos claves do futuro é convertir os concellos en escolas de igualdade, en escolas de ciudadanía. Ver que nos nosos concellos se fai algo máis que recibir os problemas e resolvelos, senón é ir a cambiar un modelo de sociedade. Non hai que convertir os concellos en lugares de liortas, hai que convertir os concellos en lugares donde cada ciudadano que ten un problema, cada colectivo que ten un problema nunha parroquia, cada colectivo cultural, cada colectivo veciñal, cando ven onda nós, sabe que a nosa disposición é conseguir e axudar. O vamos a facer, alcalde, nun contexto que ti conoces moi ben, nun contexto difícil, nun contexto a que todos, estou seguro de que todos os que estamos aquí, temos máis dificultades que fai 4 anos. Que nos cambiaron as oportunidades nas empresas, que nos cambiaron as oportunidades no noso traballo, que vivimos preocupados por o que nos vai a pasar, que estamos preocupados por se os nosos fillos van a topar traballo, por se teñen que viaxar, por se teñen que emigrar. E eu creo que ese é o elemento clave da política.
Vamos a facer política para as persoas. Vamos a deixarnos de grandes citas grandilocuentes e vamos a falar daquelas cousas que cada mañá son as que lle preocupan a xente cando nos diriximos a eles. Dicíamos que o principal problema, alcalde, que é o paro, pois hai que convertir os recursos en axudarlle a todos do Concello, a todos, pero sobre todo os que están sen traballo, de darlle oportunidades de formación, de axudarlle para que nas súas casas, cando non entra o principal, que é ese salario que nos dignifica a todos, que sepan que no Concello, sendo vos para todos, hai que reforzar os servicios para atender comedores escolares, transportes escolares, guarderías para eles, cursos de formación, becas e axudarlles a familias que teñen dificultade. Vamos a pensar en algo que 2 anos despois de que cambiou o goberno en Galicia, recordades aquela frase tan importante, non? Si eu chego ao goberno en 45 días acabarei co paro. Por desgracia, nadie acabou co paro en 45 días. Por desgracia, Galicia encabeza o crecemento do desempleo en toda España. Por desgracia, 248.000 homes e mulleres deste país están nas listas de paro registrado. A cifra máis alta da historia desde que hai paro. Por qué? Porque vamos descubrindo que unha cousa é falar e outra cousa é arranxar. É que falar fala calquera, sobre todo cando está na oposición. Pero cando se chega a gobernar, fan falta que rememos todos na mesma dirección. Por iso que o teu carácter, José Manuel, a túa actitud é unha actitud clave para sacar adiante un concello. Escoitando a todos, traballando para todos, sendo quen de aceptar as discrepancias e non convertilas en unha confrontación, senón que cada vez que escoitamos a xente é un paso máis adiante para resolver un problema. Eu digo que, sabedes que dicen moitas veces, para ser un bo político hai que falar ben. Eu digo que para ser un bo político hai que escoitar ben. Hai que saber escoitar a xente. E un alcalde e unha corporación, cando escoita a xente, leva medio traballo feito. Porque non todos temos os mesmos problemas, non todos necesitamos as mesmas solucións. E esa é a clave da política local, a singularidade. Cada barrio, cada parroquia, cada sector, cada agrupación cultural, cada agrupación local. E alcalde, esa política que practicas ti e que practican os nosos concelleiros, de onde hai un problema ser sempre o primeiro en chegar para botar unha mão, ese é o que engrandece a política e o que fai levar adiante a política local. Os nosos xóvenes, crear espacios de oportunidade, a política para favorecer que vivamos con máis comodidade, pero pensando no que é a política de conciliación. Non hai crecemento se non hai oportunidades iguales para os homes e para as mulleres. Non podemos. Non nos tocan momentos de facer xa grandes edificios nin grandes infraestructuras. Toca facer guarderías de 0 a 3. Toca invertir en bibliotecas, toca en loitar contra o fracaso escolar, toca en invertir en becas, toca en invertir en idiomas, toca axudarlle aos parados a formarse, toca en crear oportunidades laborales, toca crear solo industrial, toca darlle dereitos a eses 40.000 homes e mulleres dependientes que siguen esperando que lle chegue a paga de dependencia. Toca que os concellos abran as portas para todos, pero os primeiros que hai que abrir a porta son os que máis necesidades teñen. Ese é facer política socialista, que respetando calquera outra política dun partido conservador ou nacionalista, nós temos uns elementos que nos separan e nos distinguen. Que para nós o máis importante son as persoas. Que para nós o máis importante é o de todos. Que para nós o máis importante é a política que nos iguala uns con outros. A política que nos dá oportunidades a todos, independientemente de si temos moito ou si temos pouco. Esa política que ti estás facendo, que vos estades facendo, é que ten que pensar que van a ser 4 anos de aposta por a calidade de vida dos homes e mulleres da Guarda. Eu quero vir e darvos a todos os compañeros da candidatura un apoio e un respaldo deses miles de homes e mulleres que temos unha visión común, que é un pensamento socialista. Somos máis de 1.200 concelleiros e concelleiras socialistas en Galicia. Gobernamos en máis de 100 concellos.
Gobernamos nas grandes cidades de Galicia, nas 7, co gobernamos en Pontevedra. Na Diputación de Coruña, na Diputación de Lugo, aspiramos legitimamente a gobernar esa Diputación de Pontevedra, que se nos escapou a noite de fai 4 anos, por 600 votos, e que legitimamente queremos volver a gobernar a Diputación de Pontevedra, sin facer trampas, sin comprarlle os diputados nin os concelleiros a nadie, como está facendo o Partido Popular, que está comprando en Mos, en Silleda, en Gondomar, as voluntades, e eso non é facer política, eso é facer trampa. Nós queremos ganar por dereito, queremos ofertarles a todos ustedes a nosa visión, que seguramente hai outras que son tan boas, pero que nós creemos que son as mellores visións políticas. Nós creemos firmemente que é posible transformar este país. E se queremos que o noso alcalde e a nosa corporación volva a gobernar a Guardia, non é para gobernar para ter poder, é gobernar para transformar, para cambiar, para mellorar, para xenerar oportunidades. E esa é a grandeza da política local, que aquí non hai trampa nin cartón. Aquí todos que van nas listas nos conocemos uns a outros. Aquí vos sabedes, se mirades ben, cal é a historia de cada un que vai na candidatura, vos sabedes ben se van a fallar ou non van a fallar. E a mellor carta de presentación que temos é a carta de 4 anos de traballo e toda unha vida por detrás. José Manuel, eu creo que conseguiches unha cousa moi importante para os socialistas, é moi importante para este concello, que sodes un exemplo a imitar. Que en cada concello que aspiramos a volver a gobernar por aquí cerca, dicimos, hombre, nós queremos facer o que están facendo na Guardia. Nós queremos dar oportunidades, infraestructuras, non facer ruido, non buscar confrontacións, estar nos problemas da xente, non andar en líos, e sobre todo queremos facer política para os que máis lle fai falta a política. Os que teñen de todo, a política non lle trae case nada. Pero os que teñen necesidades, a política que nos iguala é a política que nos dá oportunidades. Esa política que vai a marcar o noso futuro. Un concello pode vivir con un camiño máis ou con un camiño menos, con 4 farolas máis ou con 4 farolas menos, pero é maravilloso que os nenos teñan becas, que haxa guarderías gratuitas para que os pais e as nais podan traballar e ter onde deixar os rapaces, que haxa bibliotecas ben dotadas con medios telemáticos, con banda ancha, que haya polideportivos para facer deporte, que haxa oportunidades para salir ao estranxeiro axudados polos concellos, crear ese mundo de oportunidades que é o mundo polo que todos soñamos e que nós temos capacidade para conseguirlo. Eu remato esta intervención solamente agradecéndovos a todos os veciños que estades aquí. Seguro que moitos de vos sodes ciudadanos que vides a escoitar e moitos a apoiar ao noso alcalde e a nosa candidatura. Que sepades, José Manuel, que detrás de ti, detrás das mulleres e dos homens que forman o teu equipo, estamos miles de personas con moita ilusión. Que temos a mesma ilusión aquí que en Coruña, que en Pontevedra e que en Lugo, que hai algo que nos une, que é crear un mundo de oportunidades para todos. Que pasou o tempo das grandes infraestructuras, pero xa o tempo máis bonito, que é o tempo das persoas, da calidad de vida. Xa non vai ser mellor concello, nin mellor ciudad a que crece máis. Vai ser mellor na que se vive mellor, na que temos oportunidades culturales, deportivas, sociales, de poder salir ao exterior e mirar cara fora. Eu quero transmitirche un abrazo dos miles de socialistas que ven en ti e no vosso equipo un modelo de xestión e un modelo de traballo. E a todos vos pedirvos confianza. Confianza en un home e en un equipo. Confianza en que nós vamos a dar o mellor que levamos dentro. Confianza en que esta non é unha liorta de Madrid, nin é unha liorta de Galicia. É escribir a páxina do futuro deste concello. É saber que o lunes 23 de maio, cando abrades a porta ou chamedes aí, ides a topar unha cara que demostrou que traballa e ides a topar un home que demostra que lle quere este concello e que está nos problemas da xente. Para nós, esperamos que nos 315 concellos podamos aplicar as políticas
que estuveches aplicando estes 4 anos e que vas a aplicar en a Guarda os próximos 4. Deixo-vos co que é alcalde e sin duda ninguna vai seguir sendo alcalde da Guarda con José Manuel Freitas. Moitas gracias. Gracias, Pachi, por estar arropándonos nesta presentación. Sentímonos moi contentos de que estés aquí connosco. Gracias a todos por estar hoxe aquí. Gracias polo vos apoio de hai 4 anos, polo apoio de milleiros de guardeses e de guardesas que nos permitiron gobernar este concello. Gracias polo calor e o arroupe que sentimos ao longo de toda a legislatura, correxindo mínimamente un himno futbolístico moi coñecido, poderíamos decir aquilo de nunca camiñamos solos. Pero referirnos únicamente a estes pasados 4 anos, presentarvos as persoas que me van a acompañar na candidatura e falar das liñas mestras do programa sería injusto e incluso sesgado. Todas as cousas teñen unha raíz, un porqué. E a árbore que agromou hai 4 anos plantárona unhas compañeiras e uns compañeiros hai 28 anos, alá polo 1983, cando se presentaron por primeira vez a unhas eleccións municipais. No camiño, en términos electorais, houbo de todo. Resultados malos, regulares e bons. Sempre recordo, e creo que debo facelo, que no ano 99, na primeira vez que eu encabezaba a lista do Partido Socialista pola Guarda, obtivemos só 3 concelleiros. O peor resultado electoral que se dera nunca. Os resultados foron os que foron, os que quixo o povo, que sempre, digo como sinto, sempre vota ben. Pero nos malos momentos, nos vos sempre máis fácil, sempre fomos unha piña e seguiremos a serlo. Por iso, aqueles pioneiros do 83 e do 87 seguen a estar con nós. Na lista están Julia e Pedro. Non na lista, pero dentro e para todo, Uris, Feliciano, Victoriano, David, Agustín e tantos outros. E a nosa maior fortaleza, a unidade. Síntome orgulloso de pertenecer a esta familia, de non moitos membros, pero dunha fortaleza e dunha unidade extraordinaria. Eu diría que hai 3 motivos que hoxe xustifican este acto e polos que estamos aquí. Por un lado, facer un breve recordatorio do que foi a nosa labor de goberno. Por outro, significar brevemente as nosas liñas de actuación se gobernamos de novo e agardamos facelo. E, finalmente, presentarvos as persoas que me acompañan na lista do Partido Socialista. En canto ao que fixemos, tiña escrito aquí que o vídeo que acabades de facer, pero tivemos un problema técnico e, por tanto, o vídeo verémoslo despois. O vídeo que ides ver reflexa as tarefas básicas destes pasados 4 anos. Mais aínda, os guardeses e as guardesas sabedes ben, a través do último número da nosa revista O Teu Pobo, que dá conta polo miúdo do traballo feito. Por iso, en este apartado, quero ser moi sucinto. Quero destacar o comportamento exquisito dos funcionarios e dos traballadores municipais e o seu compromiso con este pobo. Sen o seu traballo, sen o seu bo facer, a importante tarefa levada a cabo tería sido imposible. Non todo fixemos ben, faltaría máis. Quen fai moito, e iso non é cuestionable no noso caso, corre o risco de equivocarse. Pero estamos satisfeitos do conxunto. Estamos satisfeitos do realizado en todas e cada unha das concellerías
da dedicación e do esforzo de cada un dos concelleiros e das concelleiras. Quixera significar de todos os xeitos 4 obras que, na miña maneira de ver, supoñen un antes e un despois para a vida, para a calidade de vida deste pobo. A urbanización e a dotación de novos servizos nas rúas Diego Antonio González de Galicia, a Casa dos Alonsos, a Estrada do Castro e a Senda Litoral. Hai 4 anos semellaban obxectivos inalcanzables e aí están, rematadas ou a piques de rematarse. Se conseguimos isto e todo o demais, por que non imos conseguir outros obxectivos tamén ambiciosos? Permitídeme que en relación con estas obras cite o nome de 4 persoas que as impulsaron e de que xeito. Pachi Vázquez, que hoxe está aquí connosco, María José Caride, Elena Espinosa e dun xeito particular o presidente Touriño. E cito e remato xa con este apartado algo que penso define como ningunha outra cousa o que ten que ser un goberno municipal progresista, un goberno municipal que se preocupa polos máis desfavorecidos. Cando chegamos, hai 4 anos, para atender as persoas que son dependentes, había no Concello 7 auxiliares de axuda no fogar. Hoxe hai 18 e aínda non nos sentimos satisfeitos. E se antes destacaba o comportamento dos traballadores municipais, agora quero destacar o da cidadanía. Sempre tivemos a súa complicidade e a súa axuda, incluso coa crítica constructiva. Todo foi colaboración. Baste un exemplo. Gracias a vos, temos uns índices de recollida selectiva que nos sitúan a cabeza dos concellos de Galicia e de España. Sen a colaboración vosa, sería imposible. O segundo motivo para estar hoxe aquí é para debuxar de maneira xenérica o que pretendemos levar adiante nos vindeiros 4 anos. Quixera reafirmar, antes de falar de cousas concretas, que o noso xeito de gobernar seguirá a ser o mesmo que nesta legislatura. O marxe dos logros recollidos no vídeo que despois ides ver, hai unha cousa que eu quixera destacar e que me parece fundamental. A normalidade que imprimimos na vida municipal, a ausencia de líos, o esforzo por atender a ciudadanía. E así seguirá a ser de obter novamente a vosa confianza mayoritaria. No eido da cultura e do patrimonio fixemos un esforzo grande que terá continuidade. Dar a coñecer a nosa cultura con apoio aos artistas, aos escritores, publicando, organizando exposicións, dotando de vida diaria a biblioteca, seguirá a ser o noso norte. No campo do patrimonio, o esforzo xa feito no Museo do Mar e no Museo de Santa Trega, sumaremoslle a consecución do gran parque do Castelo de Santa Cruz. Traballamos cos Ministerios de Cultura e Fomento para logralo despois de ter perdido case un ano coa Consellería de Cultura, que me ofreceu un convenio para este fin que cheguei a asinar e do que se botaron atrás hai uns meses. E non esquecemos a necesidade do plan director do Trega, sabe o ben Xavier, xa redactado, pero que a Consellería resístese a entregarnos. Proseguiremos a mellora das instalacións deportivas que temos feito sen apenas axuda de outras administracións. Por nivel de uso, xa se fai necesario un segundo campo de herba artificial. E seguiremos a manter o apoio aos clubes e ás entidades deportivas de xeito moi especial nas idades máis temperás. Buscaremos lugares alternativos para facer aparcamentos no casco. O estudio xeotécnico que encargamos para a Rúa Manuel Álvarez non deu o resultado apetecido. Cando mellore a situación económica, voltaremos a ter contactos con empresas privadas porque a ninguén se lle escapa que teñen que ser elas as que os executen. No eido dos servizos sociais, o reto plantexeino xa antes. Seguir mellorando os nosos servizos de atención domiciliaria para que ninguén con necesidades quede sen atención. Mellor servizo se cabe e para máis persoas. E o noso fin prestará cada día máis servizos e de máis calidade.
Potenciar o noso centro de saúde e reclamar para el dotación de especialidades será unha constante do noso que facer. A educación é cousa de todos. Colaboraremos cos centros de ensino tanto como poidamos, tanto como fixemos coa liña que nos marcamos. Foi un gran acerto o de contar cun traballador que se ocupa do manteñemento dos centros públicos de ensino. A experiencia é moi positiva e, polo tanto, hai que mantela. Traballaremos con, por e para a xuventude. Xa o fixemos así, pero seguro que agora, dende a creación das xuventudes socialistas, serán eles os que demanden unha maior implicación, se cabe, dende o goberno municipal. Unha das principais fontes de ingreso deste pobo é o turismo. Temos feito moito en pouco tempo, como se ten posto de manifesto. Pero o esforzo municipal non sería case nada se non contamos coa iniciativa do sector privado. Nisto traballamos xa e nisto continuaremos a traballar. Os recoñecementos obtidos indican que imos na boa dirección. Polo que toca ao sector do mar, continuaremos a apoiar as reivindicacións da Confraría de Pescadores e das outras asociacións do sector. A mellora dos amarres, o surtidor de carburantes e o famoso espigón suroeste serán sempre as nosas reivindicacións diante da Consellería do Mar. A Consellería de Vías e Obras tivo unha actividade frenética e así vai continuar, solucionando os grandes e os pequenos problemas na liña do feito nesta legislatura, mellorando o pobo para a cidadanía. Temos que seguir potenciando o noso comercio, poñendo as bases que están nas nosas mans. Aí están as humanizacións que acometemos nas nosas rúas, organizando campañas por nós mesmos ou colaborando coas asociacións nas que organizamos conxuntamente. Un gran reto, ficais o maior o que nos imos enfrentar nos vindeiros anos, será o de ser capaces de dar os mesmos servizos á cidadanía con menos cartos. Teremos que optimizar os recursos. Por poñer un exemplo, deberemos ser máis autosuficientes nalgunhas cousas. Valga o exemplo da auga, para non depender de Tui e porque a nosa é máis barata. E ser capaces de mancomunar servizos para que resulten igual de bons, pero con menor gasto. O emprego será para todos a prioridade fundamental. Por iso, a primeira gran medida concreta a que me quero referir é a do parque industrial, unha prioridade para a Guarda e para o Rosal. Foi unha boa noticia hai anos cando se proxectou. Foi unha mala noticia hai uns meses cando se dixo que quedaba en suspenso. Froito das xestións de quen vos fala e do alcalde do Rosal, podo dicir que en breve se van retomar as xestións para seguir adquirindo terreos. A idea que lle transmitimos a SEA, Suelo Empresarial do Atlántico, xestor do polígono, é que a Guarda e o Rosal precisan dese parque para estar preparados cando remita a crise e a actividade industrial se relance, para dar acollida ás nosas pequenas industrias e almacéns, que en moitos casos viven situacións de alegalidade. Que se faga por fases, entendémolo, pero que se faga. Ese vai ser o noso empeño. Instar a Xunta, instar a SEA para que o parque industrial, aínda por fases, sexa pronto unha realidade. Xunto co parque industrial instaremos a Xunta a que remate o máis axiña posible a autovía Tui-A Guarda, porque este concello é quen máis paga o prezo da falta de comunicación. A nosa actividade económica, as nosas relacións, e eu diría que ata a nosa saúde dependen desa infraestructura. E insistiremos na necesidade da variante da Guarda. Non pode ser que o vial remate só en San Roque e nos meta un tráfico innecesario nas estreitas e colapsadas calles deste pobo. E quedan 3 ou 4 grandes obras que haberá que xestionar coa Xunta ou, nalgún caso, tirar adiante por ela dende o Concello porque se trata de unha competencia municipal. Este sería o caso de Inguieiros. Está en sede xudicial. Como prometemos no programa electoral anterior, retomamos o asunto en canto foi posible. Tivemos que iniciar o procedimento administrativo de novo porque había erros tanto nos datos dos propietarios e na superficie de algunhas parcelas. Varios veciños presentaron as súas alegacións,
Pero un deles foi máis alá. Presentou hai 5 ou 6 meses un recurso contencioso administrativo que está sin resolver. Cremos que todo está ben, pero imos agardar o que di a xustiza. En todo caso, só hai un documento por o que guiarse, o Plan Xeral. Todo demais carece de validez legal. Hai persoas que tentan por todos os medios de impedir a súa apertura, pero abriremos sin guieiros. Precisa a Guarda e precisa a veciñanza do barrio da Cruzada. O compromiso que adquirimos de dotar de doble sentido de circulación o vial paralelo á senda litoral vai encamiñado a dotar o porto dunha axeitada saída entrada sur. Iso pasa pola supresión da tremenda pendente e a pronunciada curva que ten o actual vial na zona dos Outeiros. Pode facerse a saída en dirección ao sur ampliando un camiño secular que nace detrás da depuradora e morre xusto na baixada de Fontequente. É unha ampliación en 300 metros e a saída sur quedará completa. Obter os terreos necesarios e lograr financiación da Xunta é o reto. A urbanización da estrada de circunvalación Otrega é outra necesidade. O primeiro que hai que decir é que esa estrada é competencia da Xunta e, polo tanto, a ela toca de urbanizala. Como se di vulgarmente, cada pau que aguante a súa vela. Non debe ser o Concello, co carto dos guardeses, quen invirta aí. Reclamámoslo a Xunta anterior e xa había un camiño andado. Estábamos de acordo en como resolvelo. Co señor Feijóo perdemos 2 anos, pero agora, pola insistencia deste goberno municipal, arrancou de novo. Estáse a redactar o proxecto do tramo da Veiga e dentro do Concello imos presionar para que poida dotarse económicamente nos orzamentos da Xunta para 2012 e executarse ao longo dese ano. Polo noso esforzo non vai quedar. E finalizo este apartado con multiusos. Este centro cultural que hoxe nos acolle, este salón no que nos atopamos, según para que cousas non reúne condicións. Fundamentalmente porque ten un escenario ben cativo e porque carece de camerinos. Estas dúas cousas dificultan moito as representacións de teatro. O tamaño do escenario imposibilita totalmente un concerto da nosa banda de música. A Guarda merece un recinto que poida dar acollida a este tipo de manifestacións culturais. Merecen as nosas asociacións, merece a cidadanía. Temos terreos a disposición no entorno do Castelo de Santa Cruz. Tiñamos, nos tempos da conselleira Caride, unha partida económica nos orzamentos da Xunta do 2009. Coa Xunta actual desapareceu esa partida. Pero igual que aconteceu coa senda litoral, coa estrada do Castro ou ca Casa dos Alonsos, que parecían obxectivos imposibles, tamén lograremos os multiusos. A importancia deste pobo, o voso arroupe maioritario, a responsabilidade deste goberno municipal e os seus proxectos fundados fixeron posible que tamén a actual Xunta tivera que cumplir coa Guarda. Aí están a segunda fase da Casa dos Alonsos ou a segunda fase da Rúa Galicia. Non se pode dicir o mismo da Deputación de Pontevedra, que non invertiu na Guarda máis dun euro do que nos tocaba. Que saibades que o vosso apoio máis forte, se cabe, vai posibilitar que obteñamos máis obxectivos.